feita esta regulación de participación, porque non é un trago. Seguimos falando do pleno ordinario que celebrou onte a Corporación de Chantada, unha sesión onde os puntos que reflectía a orde do día foron aprobados por unanimidade. Un deles era dar conta da resolución pola que se nomeou a María Cristina González Santín interventora do Concello. A nova cara da administración local ocupaba o lugar correspondente no pleno de onte, un posto que ata escasamente 2 semanas ocupaba Mónica Legaspi. Outro dos puntos aprobados por toda a corporación foi o relacionado coa sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en relación a unha licencia municipal outorgada para unha explotación en Mouricios, que terá que empezar de novo a tramitación para acadar a correspondente licencia. E, bueno, pues habíase dado licencia provisional, despois definitiva, parece que hai un procedimento aí que un informe negativo de medio ambiente. Entón, o que vamos a empezar é o procedimento de novo e a legalizala desde os seus inicios para poder salvar esta cuestión. Outro dos puntos que se reflectían na orde do día de onte foi o relacionado coa cobertura da praza de aparellador municipal, que se declarou como causa excepcional, urxente e inaprazable no pleno para poder levar a cabo a convocatoria e contratación do persoal correspondente. Deste xeito chegouse á parte de mocións, apartado que durou máis dunha hora e no que se presentaron varias propostas, unha delas a da Rúa Fraga. Ademais desta, o Partido Popular presentou outras 5, que na maioría foron apoiadas por unanimidade da corporación, como foi a sinalización do corredor Chantada-Lalín no quilómetro 32 ou 38, a solicitud da Deputación de Lugo que sitúe en Chantada a sede da Empresa Provincial de Turismo e que se incluían nas obras do PEN 3 estradas do rural. Por outra banda, quedou sobre a mesa a referida ao paseo fluvial de Chantada e a da recollida selectiva de lixo. Neste senso, o Grupo INTA apuntou que se trata dun asunto no que xa está traballando o equipo de goberno. Non tiñamos convente ningún apoiara porque é unha boa iniciativa, pero bueno, é que estábamos traballando nelo. Incluso non xa nesta comisión informativa, sino na anterior, incluso me parece a través dunha pregunta que se nos fixo no pleno anterior e habíamos contestado que estábamos con estas xestións. Por outra banda, o Grupo Nacionalista presentou 2 mocións que contaron co apoio da corporación. Deste xeito, crearase unha comisión onde estarán integrados todos os grupos municipais e na que se convidará a representantes de axentes sociais, económicos, sindicais e veciñais co obxectivo de elaborar e aprobar un regulamento de participación veciñal. Bueno, é unha maneira de solucionar problemas, é unha maneira de que todos podamos escoitar de primeira man os problemas que poden ter os veciños e as veciñas de Chantada e entre todos tratar de palialos na medida do posible. Entre esos obxectivos nos marcábamos varios, non? Como era poder participar os veciños nos plenos, como é a elección de pedáneos ou como pode ser incluso falar dun futuro orzamento participativo, non? Creo que a participación veciñal é algo importante na vida política dun concello e é unha maneira de que todo o mundo participe e conocer os problemas da xente. Por eso estamos, bueno, contentos de que nesa comisión que se vai a crear no Concello pues se poda falar xa por fin de polo menos de empezar a redactar un pequeno regulamento. Os 4 grupos que configuramos a Corporación de Chantada decidimos pospoñelo para dentro de uns días e o que quedamos ao final é para antes do pleno seguinte ter unha reunión de portavoces e, digamos, pulilas un pouquiño máis e a ver que cauce lle podemos dar de participación á cidadanía, que pode ser, bueno, pues, reunións a través de os propios presidentes das asociacións, falábase tamén dos pedáneos, pero, bueno, unha cousa que temos que dilucidar entre todos e que por a nosa parte non vai quedar no olvido. A segunda proposta dos nacionalistas trataba sobre a elaboración dun plan de medidas sobre emprego e formación no Concello, medida que tamén se levará a cabo. Vaise crear, a raíz desta moción, unha comisión de todos os grupos políticos, incluso o alcalde abriu a posibilidade de que fora o Consello Económico e Social, para falar deses temas, para facer propostas, bueno, todo aquilo que signifique que en Chantada podamos ter máis emprego, pois, bueno, vamos a intentar desa comisión. Tamén se falou, como se propoñemos na moción, de darlle un pulo importante ao polígono industrial que se vai a inaugurar dentro de pouco a fase de ampliación e, bueno, ese polígono tense que dar a conocer por todo o país para, bueno, que podan vir empresas e intentar paliar entre todos esta situación tan complicada que temos todos. Pola súa banda, o Grupo de Goberno presentou 3 iniciativas. Unha delas foi a creación dunha conta bancaria para axudar á familia que lle ardeu a casa en Carabelos. Íbamos a abrir unha conta concretamente en Caixa Rural a nombre de Norberto Legaspi
e o administrador da mesma vai ser un funcionario municipal. Polo que calquera persoa que queira axudar a esta familia na reconstrucción da súa vivenda pode facer o seu donativo na correspondente conta bancaria aberta. Esta é a primeira vez que se toma este tipo de medidas dende o Concello. E estamos sentando un precedente en Chantada para outros casos que podan ocurrir. Esperemos que cantos menos mellor, ou non si pode ser ningún, pero falamos con eles e o que queremos é que se lles fai este tipo de axuda desde a cidadanía de Chantada e o propio Concello, o que queremos é que a casa este habitable. En relación a este asunto, toda a Corporación Chantadina doou as asignacións do pleno de onte para axudar a familia. Voy a repetir, pode que sea interesante o que acaba de dicir. O de que... Va a procurar